오빤 강남스타일 강남스타일 낮에는 따사로운 인간적인 여자 Como se vos ocorreu esta idea? Temos bastante tempo libre, estamos seguido barrenando ideas, xa fixermos máis vídeos e todo, pero démonos cuenta de que o que máis triunfa normalmente é os temas de moda, sabes? Quisemos utilizar varios escenarios, gravamos ali na carretera tamén, cando estamos, que paramos o tráfico incluso, aproveitamos que estaban as palilleiras, unha concentración de palilleiras que había aí no pabellón, metémonos ali no medio e listo. E o resto é grabado ali nunha horta que ten meu abuelo, que se presta moitísimo, o sea, é o máis gañán que hai. 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 강남스타일 E por que triunfan dous vimianceses vestidos de vella, non? Eu penso que a unha vella así, o sea, de por si xa fai gracia. Hai xente que non lle pareciu ben por si nos metíamos cas vellas ou cos gallegos en general, que din que sempre aparecemos como paletos na televisión, e nós pois, estamos orgullosos, se somos paletos, estamos orgullosos de ser gallegos, de ser de pueblo, de ajeado, do seseo, e das vellas. Nosas abuelas visten así, eu se me avergonzara non gravaría na miña casa. Estamos diante da Casa do Concello. Que mellor, non, para avaliar o impacto que está tendo para a vila o vosso videoclip, que ir falar co alcalde directamente. Que vos parece? Vamos. 완전 미쳐버리는 선어해 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해 그런 선어해 Un orgullo, non, para Vimianzo, que dúas persoas, bueno, e todo o equipo que acompañaron nesta parodia galega do Gangnam Style, pois se fixeran así tan recoñecidos, non? Un orgullo tremendo, porque isto non é un feito illado, non? Estas persoas levan moito tempo traballando nestas cousas. Alcalde, para petalo aínda máis nas redes sociais, para gañar máis visitas, que lle parece se bailamos un paso do videoclip todos xuntos, todos nos prestamos a bailar o baile do cabalo? Non tiña que verlo en principio, non? Ensinámoslle nosa coreografía. Vino no vídeo original que descoñecía o día. Non me escape, alcalde, non me escape. Imos bailar os catro o baile do cabalo. Un momento, porque vou buscar a ver se algún funcionario máis se presta a facer o paso do baile do cabalo. Un momentiño, Imos bailar o baile do cabalo co alcalde. Quen se apunta? Quen se apunta? A ver. Veña. Imos todos a bailar o Gangnam Style, o despacho do alcalde de Vimianzo. Aquí estamos, moi ben. Vésenos a todos, non? Perfecto. Ben, veña, a de tres, Gangnam Style no Concello de Vimianzo. 1, 2, 3, imos alá. Agora van arriba, así. Como si fuéramos un xano este. Aí. Veña, volvemos así. Moi ben. Van arriba outra vez. 오빤 강남스타일 Dentro de ti hay una estrella, si lo deseas brillará. Juan e Damián deixan de ser Juan e Damián e convértense nas dúas vellas do Gangnam Style. Rapaces, a porta de chuvia de estrelas péchase para vos. Saudade aí ao vosso público. 오빤 강남스타일 Que vestidos así todo parece máis fácil. Non sei por qué, pero é unha sensación espectacular. Tedes comentarios tamén en YouTube dos vídeos, así, cales son os máis sorprendentes? Hai un particularmente que nos gustou os dous, que é unha persona que non conocemos que di simplemente pon cajei por fora con este vídeo. Valla V quere participar tamén no Gangnam Style. Entón, eu sei que aquí en Vimianzo tedes os maiores estudios do mundo mundial, deixate de Hollywood, de Bollywood, vos aquí tedes 350.000 metros cuadrados de estudio, non? Un parque empresarial, no que non hai empresas, entón nos imos a usalo de plató. O Gangnam Style! 오빤 강남스타일 강남스타일 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자